O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, en colaboración coa Deputación de Ourense, promove un ano máis un proxecto de armonía cos seus viños, coa arte, coa música, na que vai ser a 11ª edición de Cata Arte. Esta iniciativa, altamente consolidada ao longo dos anos, desenvolverase os xoves 13, 20 e 27 de novembro. Todo o que se recauda na venta das entradas ou incluso os donativos que tamén se admiten, pois van dedicados a unha asociación. Este ano tócanos a Asociación Diabéticos Aurea, que les vamos explicar despois cal é o seu traballo, como funcionan, a que se dedican e o seu futuro. Nos, o traballo que facemos a xente que se acerca a nós educala e formarla para que sean elas verdadeiramente autónomas e donas do seu corpo e da súa diabetes. No eido vinícola, os colleiteiros Pousadoiro e Casal de Canteiro serán os protagonistas da primeira xornada. O 20 de novembro será o momento de coñecer máis polo miúdo o proxecto de Bodegas Casal de Armán e o broche final na derradeira sesión virá da man de Bodegas Alanís. O apartado musical nesta edición correrá a cargo de The Lies Project o 13 de novembro, Álvaro Alonso, DJ Verbena o 20 de novembro e Besvellos o 27. Son un firme defensor de que as institucións públicas temos que estar ao lado das entidades sociais e colaborar con elas en todo o que poidamos e, dende logo, unha das colaboracións fundamentais que podemos facer é achegando recursos. Por iso eu creo que a Deputación, contade que sempre está aí para colaborar con vos e que así seguirá sendo. E, evidentemente, neste caso tamén agradecerlle a Denominación de Orixe Ribeiro esa componente solidaria.